O terceiro paso, lóxicamente, será o exercicio de autohipnose que o practicamos no vídeo anterior, e cando cheguemos ao estado de trance, que cando non podemos levantar o brazo, aí cando non podemos levantar o brazo é cando temos que meter a frase que dixemos antes, o que escollemos antes, que sería quero estudar todas as noites. Vas a repetirte varias veces esa frase e vas a disfrutar da sensación mentras ti dices esa frase. O sea, hai que estar nun estado do mellor disfrute para que o inconsciente traballe a noso favor. E o cuarto paso, no teu día a día, de vez en cando vas a evocar ese exercicio, vas a evocar todo o que sentiches nese momento, ese estado de bienestar. O sea, vas a traerlo ao teu presente, vas a facelo para que te xenere paz, para que te xenere seguridade. Vas a ver que a frase